Se hai unha campá con sona en Galicia, esa é a berenguela. Antiguamente era frecuente que cando unha muller se puña de parto soasen as campás en Compostela. Créese que o motivo era avisar aos veciños para que orasen polo bo desenlace do parto e tamén pola crenza de que o son da campá producía un efecto relaxante na parturiente. Era o famoso toque a parto que foi prohibido polo Concello en 1876 polas protestas dos veciños que non podían dormir co son das campás. Rematará por perderse a linguaxe das campás como se perdeu o toque a parto. A campá era a linguaxe que existía para comunicar dun xeito masivo e colectivo pois os sucesos que acontecían na aldea, calquer suceso, dende un nacemento, unha morte e calquer outra noticia que tivese que ser comunicada. Rafael Quintía é antropólogo. Tamén forma parte dos Chichisos, un grupo de música tradicional que leva anos pelexando pola conservación do patrimonio cultural de Galicia. Quero descubrir por que as campás significaron tanto para nós. Boa, Rafael. Hola, que tal? Por que quedamos aquí? Cóntame. Home, porque chamaron a rebato, non? Deron o toque de reunión e había que quedar aquí. Tocaba a campá e isto convertíase o adro nunha praza pública, digamos. Pois sí, non? A parte dos eventos vinculados á vida religiosa, as horas do día e os sucesos cotiás, tamén, pois, cando había algún acontecemento que requerise reunir a toda a aldea, non? Pois un lume ou calquera outra emerxencia, pois había un toque especial pois, para xuntar a xente aquí, non? Como facemos agora. Estáse perdendo porque é como linguaxe que require que os interlocutores compartan o mesmo código para poder comunicarse. Sí. Por tanto, como agora a maior parte da xente xa non coñece o que significa os toques das campás, pois estarase perdendo. Por lo tanto, podemos falar que nos últimos 15 séculos, non? Dende os comenzos do cristianismo, aquí pois, se usaron as campás, ou polo menos dende a Alta Idade Media, como medio de comunicación, non? Pero xa se viñan usando campás en outras culturas moito antes, non? Incluso hai campás documentadas na Idade do Ferro, en Europa, en Oriente, en China xa se usaban campás. Tamén é certo que o traballo campaneiro é un traballo moi esclavo porque tiñas que estar sempre atado ao campanario, non? Non podías marchar de vacación porque se había un falecemento ou calquer outro evento, non? Que había que anunciar, pois tiñas que estar aí. Perdeuse tamén moita da riqueza dos toques e tamén da propia capacidade interpretativa do campaneiro, porque cada un ten o seu xeito de tocar, é un instrumento, non é mesmo poñerlle unha flauta conectada a un tubo que bote aire que ter a un flautista, non? Hai xente nova que está intentando, coller o testemunho, non só xente que pertence xa a xeracións de campaneiros, sino xente nova que se interesa